O Club Boiromotos, que estrea nova directiva, organiza esta vindeira fin de semana do 25 ao 27 de xullo a súa concentración moteira, coa que agarda acadar os éxitos de edicións anteriores, tanto polo desenvolvemento das actividades como tamén pola alta participación. O punto de encontro para estes 3 días será novamente o Parque da Cachada, onde se desenvolverán a maioría das actividades. Mirando números do ano pasado e de anos anteriores, en torno a 6.000, 7.000 personas contamos que se acerquen en moto este fin de semana a Boiro. Participantes para o tema da comida, dos xogos e todo eso, por ahora temos inscritos alrededor duns 400 e pouco. Así que esperamos expectativas altas. Un dos apartados máis destacados serán as exhibicións de stun e de coches de radiocontrol, algo xa habitual neste tipo de concentracións. As actividades que propoñemos no club son totalmente gratuitas, tanto para xente que lle gusten as motos como para aqueles que non. E, sobre todo, tamén temos actividades, sobre todo, para nenos, xa que fai bo tempo, verán, xente turista, etc. Que destacar que os 3 días da concentración se fai espectáculo de stun, tanto o viernes, o sábado e o domingo. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de iniciativas que teñen unha gran repercusión económica no municipio. No Concello invitar a todo o mundo, os veciños e veciñas de Boiro, que se acerquen a este tipo de actividades, como dicían a directiva, pois son totalmente gratuitas e hai para todos os públicos, hai para nenos, para mediana edad e, bueno, con todo tipo de actividades, non? Con exhibicións, con gastronomía, con música. Ahora simplemente que o tempo nos acompañe, que estámoslo vendo que vai facer un bo fin de semana e que non teñamos ningún percance e que o domingo podamos disfrutar que tuvemos un fin de semana en Boiro ateigado de xente e con moitísimas actividades. Para máis información, os interesados poden consultar a páxina web da organización www.boiromotos.com.